Moi ben. Ben, pois moi bo día. Queremos presentar hoxe como BNG unha proposición que imos levar ao pleno no próximo día 28 para crear unha comisión municipal do Xacobeo co fin de captar fondos doutras administracións e reorientar os programas de turismo e de cultura. No BNG a preocupación pola situación sanitaria alarmante en Santiago de Compostela únese tamén... Hola... Ben, disculpade pola interrupción. Como decía, o BNG, ademais da preocupación pola situación que temos en Santiago de Compostela nestes momentos, a nivel sanitario, alarmante, tamén temos unha importante preocupación polos sectores económicos do noso concello, algúns deles gravemente afectados pola crise, moi concretamente a hostelaría, o turismo e a cultura. Coñeceuse recentemente a ampliación, a extensión do Xacobeo do ano 2021 ao ano tamén 2022, é algo que permite planificar a medio prazo, que permite aproveitar para reorientar o modelo turístico. É algo que puxemos en riba da mesa en máis dunha ocasión e agora xustamente isto debe ser aproveitado como unha oportunidade nese sentido. Por iso tivemos reunións nos últimos días con distintas asociacións, con asociacións de hostelaría, con asociacións do ámbito cultural, coa Asociación Galega de Axencias de Viaxes, coa Asociación Galega de Guías Turísticos, unha serie de sectores que concordaron en que temos a oportunidade de poñer en riba da mesa novas fórmulas que aposten fundamentalmente por un turismo de calidade e de proximidade. Sin ninguna dúbida, o primeiro que se vai recuperar, o primeiro polo que hai que apostar para facer unha nova planificación e unha reorientación. Vemos que tanto a Xunta como o Concello, ademais, carecen de ideas e de propostas a medio prazo. Mais que nada van dando bandazos, facendo unha actuación, logo outra. Por exemplo, hai 2 días que compareceu no Parlamento a Nava Castro e dixo que non sabía nada de como ia ser o Xacobeo deste ano, que iríamos vendo, non? Algo que nos parece realmente surrealista, inaudito, porque é que íamos estar nunha situación complicada, pois hai semanas xa que se sabe, e ademais hai que ter plan A e plan B nestes tempos de pandemia. Claro, é o que ten fiar todo ás actuacións macro, como pensan que as grandes actuacións macro para os millóns que manexa a Xunta de Galiza pois caen, non teñen outro tipo de propostas que nós entendemos que son moito máis acaídas, esas propostas de proximidade, esas propostas que axuden a todo o tecido. E tampouco vemos que o Concello teña propostas, non, para alén desas incluídas naquel documento de actuacións urxentes na contorna da Catedral, moitas delas prescindíveis, como soubemos, algunhas delas que mesmo tiveron algunha oposición popular, e que algunhas delas incluídas, ademais, nas accións do Plan de Sustentabilidade Turística, tamén presentados polo Goberno Municipal, pero que non foron feitas en consenso co sector, senón elaboradas de maneira precipitada, sen ter en conta tampouco o resto dos grupos da corporación, nin as necesidades nestes tempos de pandemia. Nós entendemos como BNG que o que precisamos é usar o diñeiro do Xacobeo para rescatar o sectores turístico e cultural. Se non temos iso claro, non facemos nada. Ten que ser ese momento do Xacobeo e esos orzamentos, esa cantidade, que haxa esa disponibilidade para rescatar os sectores e facelo desa maneira de que chegue a todo o tecido de Compostela, unha maneira de chuvia fina que faga resistentes os distintos sectores, agardando a recuperación dos fluxos turísticos, agardando a recuperación tamén da socialización en xeral do conxunto da poboación. Por iso entendemos que o máis preciso son actuacións conxuntas das administracións e unha posición exixente do conxunto do Concello fronte á Xunta e ao Estado para conseguir que, por un lado, reorientar e planificar o Xacobeo. Un Xacobeo en que a Xunta vai investir moitos millóns en 2021, en 2022, xa en 2020, e onde o primeiro que temos que ter é información en que e como pensan gastar e como nós podemos axudar a modificar esa orientación coa que nós non estamos de acordo coa orientación do Xacobeo proposto pola Xunta de Galiza. Tamén temos que conseguir incrementar as partidas tanto da Xunta como do Estado para, a través do consorcio da cidade, ao abeiro do Xacobeo 21-22, ter partidas suplementarias justamente para levar a cabo accións que teñan que ver con esta reactivación. Pódese facer a través dunha partida suplementaria neste ano 2021, nunha extraordinaria para o 2022, pero iso é necesario.
reformular a programación do Xacobeo, finalmente, para fomentar o turismo de proximidade e a contratación de artistas locais e de artistas galegos. Se non somos capaces de conseguir que eses artistas locais e galegos en contacto, en conexión coa hostelería e con todo o turismo, e para poder ir a unha reformulación de petición tamén de coñecemento do Concello, da comarca, por parte das persoas próximas. Fomentar ese turismo local absolutamente necesario nestes momentos e onde ademais sabemos que hai moitas ganas por parte da xente. A xente, se se fan propostas interesantes para coñecer a túa cidade, o teu concello, o teu rural, achégase, non? Para facer iso, compra a colaboración de todo o mundo e por iso propomos que se conforme unha comisión especial sobre o Xacobeo, con presenza de todos os grupos da oposición e a corporación, no seu conxunto, o goberno e todos os grupos da oposición e as asociacións e colectivos relevantes nos ámbitos cultural e turístico. E para acometer todo isto, claro, precisase diñeiro, unha comisión para discutir e logo non levar a cabo as ideas, non ten sentido, senón que é necesario un orzamento específico para iso. Entendemos que, para alén dos máis ou menos 5 millóns que o Concello debera utilizar para un novo plan de reactivación económica, e dos 3 que están no plan de sustentabilidade turística, dos que o Concello pon o lóxico sería xustamente que o Concello de Santiago de Compostela dedicase uns 10 millóns de euros a estas actuacións ao longo do ano 2021 e 2022, 10 millóns de euros, o que suporía aproximadamente un 5% do seu orzamento anual. Como se poden conseguir eses fondos, que é algo que pode poñer o Goberno enriba da mesa? Por un lado, de fondos propios e remanentes dun Concello saneado que ten sempre superávits constantes, e ainda o vimos recentemente na liquidación na conta do ano 2019. Hai posibilidades, por tanto, de obter fondos propios, pero tamén desas partidas extraordinarias para o consorcio, que creemos que a cidade ten que facer piña e conseguir que haxa esas partidas extraordinarias para o consorcio, tanto por parte da Xunta como por parte do Estado, e do incremento tamén para pagar os custos da capitalidade que entendemos que o alcalde non pode renunciar a demandar. Esta sería, xa digo, a nosa proposta para levar a ese pleno do próximo xoves día 28, coa idea de que se cree unha comisión municipal do Xacobeo, participada con todos os grupos da corporación, pero tamén cos sectores máis prexudicados pola crise económica e coa intención de poñer enriba de mesa un cambio de modelo, unha reorientación dunha programación orientada máis a un turismo de proximidade e para conseguir captar fondos doutras administracións a través de unha visión conxunta que implique a Xunta de Galiza, que implique o Estado e que implique tamén de maneira importante o Concello de Santiago. Non sei se tedes algunha pregunta. Pois, se non é así, moi bo día.